recoñecer o valor do espírito deportivo cidadán dos máis de 15.000 arteixáns inscritos nas instalacións deportivas do municipio, formulamos unha nova maneira de facer o calendario do municipio. Desta volta, feito por un e para cada un dos veciños do concello, porque creemos que son eles os que co seu espírito e co seu día a día construen Arteixo. Como entendemos que son eles os protagonistas, quixemos plasmalo a través desta proposta que busca e promove a participación directa na confección do próximo calendario municipal a través do concurso fotográfico que vos presentamos. Serán, por tanto, os veciños cas súas propostas fotográficas para cada mes do ano e a portada crearán o calendario do vindeiro ano. Creemos no local, pero tamén no universal, polo que a forma tradicional de confeccionar o calendario tratamos de implementarle unha proposta tamén virtual para darlle aínda maior alcance, eficacia e comodidade na súa difusión. Polo tanto, imos complementar a forma habitual de facelo en papel cos novos soportes digitais para gañar en difusión, en ecoloxía e sostibilidade, grazas á maneira máis racional e innovadora de facer as cousas, ofrecendo o calendario de forma gratuita e universal a través da nosa páxina web, de maneira que calquera arteixán ou arteixá donde estea poida descargalo mes a mes, completo ou nun simple clic para ter nunha pantalla. Vais a promover e recoñecer o mérito, o talento das propostas recibidas e vamos a repartir máis de 1.500 euros en premios, poñendo en valor o talento artístico da nosa veciñanza cunha iniciativa que pretende unir deporte, fotografía, participación cidadá e dándolle todo o protagonismo ao espírito deportivo cas historias captadas en cada un dos nosos veciños. O período que se vai desenvolver sería desde o luns 3 de setembro ata o domingo 30 de setembro, ambos os dous inclusives, entrarían os dous. Temos cada mes irá relacionado cunha das imaxes presentadas. Xaneiro vai ser solidaridade, febreiro compañerismo, marzo superación, abril tolerancia, maio deportividade, xuño equipo, xullo meta, agosto resistencia, setembro apoio, outubro respeto, novembro nobreza e decembro esforzo. As fotografías deberán realizarse no Concello de Arteixo e preferiblemente nunha das instalacións deportivas municipais. As fotografías teñen que ter unha calidade suficiente para poder ser impresa despois no calendario físico. Basicamente, eso. Temos a foto que máis puntuación teña, a que máis puntos teña, vai a ser 500 euros. Temos unha segunda de 300, unha terceira de 200 euros e despois vai haber 9 que estarán tamén clasificadas, que son de 100 euros cada unha. As fotos son cedidas ao Concello de Arteixo para que poidamos difundilas e que tamén vayan no calendario. O premio vai ser persoal e intransferible. Ao xurado sí que vai haber por unha parte un xurado popular da puntuación máxima que teñan as fotos e tamén un xurado a maiores. Acompáñanos tamén neste caso a empresa Empatía, que foi un pouco a empresa que nos axudou a desarrollar este concurso. Se tedes calquera dúbida tamén eles non la poden resolver. Dolle paso ao alcalde. Pois, sí, simplemente un pouco animar a toda a xente de Arteixo que quera participar, neste caso, neste concurso fotográfico, sobre todo resaltando que o espírito deportivo de Arteixo, como ben dixo Patricia, en Arteixo, máis ou menos, xente que participe en actividades deportivas vinculadas ao noso concello e ás nosas programacións, estamos falando de cerca de 15.000 persoas, casi un 50% da poboación está vinculada a alguna actividade deportiva do Concello de Arteixo. Introducimos este ano a modalidade, inda que sí que se vai imprimir o calendario en papel que vamos a repartir, como fixemos tradicionalmente, a distintos grupos, a colectivos, colexios, asociacións, a que son os maiores, pero un pouco o que sí que aparece a novedade é que este calendario tamén vai estar na página web para que a xente poda tamén un pouco descargar, temos esa distinta modalidade. E sobre todo que animar a xente a participar, a que
que, bueno, pues, cantas máis fotografías, eu creo que haberá máis un pouco o espírito participativo se habrá cumplido, que sobre todo se centren en temas no que é o tema deportivo, esperamos que, bueno, pues, que haxe moitas fotos, bueno, pues, a esperar tamén a publicación do propio